Cando... Sí. Bueno, bons días a todos e todas. Moitas gracias por estar hoxe, no día de hoxe aquí, para presentar a campaña de visibilidade sobre enfermedades inflamatorias intestinais. Non me quero prolongar, vou a facer a presentación da seguinte persoa, que é Ángela, que é da Fundación ASEI, que vos vai explicar un pouquiño en que consiste esta campaña de visibilidade. E nada, deixo vos con Ángela ahora mesmo. Gracias, Marcos. Bueno, bo día a todos e a todas, moitas gracias por estar aquí. E primeiro, simplemente, el tema de organizar unha campaña de visibilidade para as enfermedades inflamatorias intestinais. O motivo é moi simple. Necesitamos difundir que son estas patoloxías, porque fai 15 días salió na prensa Daniel Carpio, el responsable digestivo, e hai 1.500 persoas en el área sanitaria de Pontevedra. Entón, unha forma tamén de facer visible este tipo de patoloxías foi contando con el Club de Waterpolo de Pontevedra para que os rapaces fixeran un adestramento visibilizando que estas patoloxías son importantes coidarlas con tema de saúde. Entón, lo importante é que realmente se den conta as persoas que teñen patoloxías que o deporte non está pelesado con elas, pero sempre facendo un control con persoas adestradores profesionales, xente que lo oriente. E entón, a idea da iniciativa é que o sábado, día 19, que estemos en la Plaza de España, estaremos ali con o equipo de waterpolo e estará tamén a Asociación Asampo con nós, porque tamén a donación de sangre para que aquelas persoas que sufrimos estas patoloxías temos a veces operacións e é necesaria a donación, e que tamén que sepades que hai tamén doación de trasplantes de heces, que é un tema que todavía non... pero sí existe. Entón, desde a asociación, nada, agradecer al Concello de Pontevedra, Servicios Sociales, a Marcos, a Tino, a Janssen, que foi a farmacéutica que nos iba apoiando xa fai 3 ou 4 anos, al Club Waterpolo e a Sampo. E entón, os esperamos el día 19 para dar os folletos informativos, porque tamén o que queremos é que a xente teña información correcta e evitar un pouco el bulo este que hai de que entramos en internet e atopamos de todo. E entonces, nos folletos informativos hai unha páxina que se chama Educa Inflamatoria, que é segura, fiable, 100%, e aconsellada por os estomatólogos, que non me dais aí do concha. Bueno, e sin máis, os deixo a parte deportiva a José e os conta él, vale? Gracias. Hola, bons días. Bueno, eu para empezar, o primeiro, quería agradecer especialmente a ASEI por ter pensado en nós no Club Waterpolo Pontevedra como unha entidade deportiva que podía colaborar con eles nesta campaña de visibilidade. E, bueno, agradecer tamén a tanto ao Concello como a Janssen, a Sampo, todos os que colaboran nesta campaña. Nos un pouco a idea desde o clube, cando Ángela nos plantexou esta iniciativa, este proxecto, era, pois eso, un pouco facer ver que o tema de... Non somos un clube deportivo, basicamente con espírito competitivo, de competición, pero non só iso, sino que simplemente o feito de practicar deporte, evidentemente para todos os nosos rapaces e xente que traballa no club, ten un importante componente beneficioso para a súa saúde. Entón, desde esa idea, un pouco o que queríamos plantear con estas actividades que vamos a facer o sábado era un pouco como, digamos, como un símil con todo o que levamos pasando desde todo este último ano e pico. No noso deporte, no waterpolo, desde marzo de 2020 parouse a competición, a día de hoxe ainda non volvemos a competir, levamos un ano e pico sin competir, pero non por iso deixamos de entrenar. Estuvemos adestrando continuamente, incluso na época de confinamento, facíamos entrenamentos online, entrenamentos virtuais con todos os rapaces, porque estábamos convencidos de que, ademais de ser unha distracción para os propios rapaces, que estaban todo o día pechados na casa, o feito de practicar deporte e facer unha actividade física era bo para eles.
E un pouco, se queredes, seguindo ese símil, ese paralelismo, pois o mismo podemos aplicar para a sociedade, para todas as persoas. Que o feito de que teñas unha doenza, unha enfermidade crónica, do tipo que sexa, neste caso, enfermedades inflamatorias intestinais, non implica que non poidas facer deporte. Hai posibilidades de practicar certas actividades, certos deportes, cada un a seu nivel e coas súas características e coas súas particularidades, pero é posible practicar deporte. Entonces, nos gusta participar neste proxecto nese sentido, de que animar a todos, a toda a sociedade en xeral, a practicar deporte, a que a actividade deportiva, a actividade física, ao final é saúde para todos. Nada, simplemente iso, volver a reiterar o noso agradecemento desde o Club Waterpolo Pontevedra por pensar en nos para esta iniciativa. Deixo vos agora con Tino, últimamente. Gracias, José. Bueno, bo día a todas e a todos. Aínda que o protocolo marca que eu son o que debo pechar as rodas de prensa, a verdade é que a mí sempre me gusta falar de primeiro, porque cando chegas a falar despois de os demais, xa quedan poucas cousas por decir, porque non falaron moito, pero falaron ben. Entón xa non hai moito máis que decir. Pero sí que hai que recalcar, creo que insistentemente, unha idea. E a idea é que a actividade física non só é boa, sino que é recomendable para todo o mundo. Como decía Ángela, e decía tamén José, non só é unha cuestión física, sino incluso tamén psicolóxica de cara á mellora das persoas. Eso sí, hai que facelo con prudencia e hai que facelo sempre orientados por a xente que sabe, non? Pero o feito de padecer unha enfermidade non pode supoñer un motivo para non practicar deporte ou non facer actividade física. E, ademais, está demostrado, e hai estudios que así o establecen, que a actividade física fai mellorar a evolución incluso de algunhas enfermidades. No caso das enfermidades inflamatorias intestinais, aqueles que as padecemos, podemos levar unha vida prácticamente normal, cos nosos cuidados, coas nosas restriccións, tendo en conta a nosa enfermidade, pero non nos impide facer unha vida absolutamente normal. E dentro desa vida absolutamente normal debe encuadrarse tamén o facer actividade física. Por lo tanto, esta campaña e este vídeo que se grabou do que vades a ter a versión final, afortunadamente, non vades a ver as tomas falsas, porque senón sería... Que las hai, sei que las hai, sei que están aí, pois é un vídeo no que intentamos, de forma modesta, pero sinceira, animar a xente a que faga ese percorrido de iniciarse na actividade física, que pode ser de calquera tipo, non? Pode ser máis intensa ou menos intensa, pode ser simplemente dar un paseo, ou pode ser simplemente animarse a coller unha bicicleta ou a nadar, non? E é importante tamén recalcar, e eu quero agradecerlle de verdade e de corazón, a implicación dos clubes deportivos de Pontevedra neste tipo de cuestións. Neste caso, o Club Waterpolo, que ademais se presta sempre a calquera actividade a que se lle pide que colabore, e por cual, dende logo e de corazón, que lle estou moi agradecido por esa entrega, por esa disposición, que a veces non é fácil, porque é fácil vir aquí a facer unha roda de prensa, pero detrás desta roda de prensa hai un traballo feito para que o día 19, creo que o 19, non? O día 19, todo salga ben e todo se poida facer en condicións. Iso requiere un traballo e un esforzo e unha preparación e unha dedicación que é impagable. Por lo tanto, vaya desde aquí meu agradecemento para o Club Waterpolo e, por suposto, para a SEI por ese esforzo de información e de presencia continua na sociedade de Pontevedra. Como decía Ángela, somos 1.500 na área sanitaria de Pontevedra, diagnosticados, probablemente haxa algúns máis, non? E, por lo tanto, ese esforzo de comunicación, ese esforzo de visibilización que nós tamén queremos facer dende o Concello e que se prolongará en datas posteriores hasta chegar á Feira da Saúde en setembro, é un esforzo que vale a pena facer, non?
E tamén quero agradecerlle aos colaboradores externos, neste caso a Janssen, que ademais de inventar unha vacuna fantástica dunha sola dosis, que a min non me toca, pero pois está disposto a colaborar en todas estas cousas, e toda a colaboración externa sempre é benvida, e creo que hai que agradecerlle pois a súa presencia, a súa participación e a súa implicación. E nada máis, creo que pasamos a ver el vídeo real. Padecer una enfermedad crónica, como son las enfermedades inflamatorias intestinales, no es sinónimo de no hacer nada, todo lo contrario. Los enfermos crónicos debemos realizar actividad física siempre bajo la supervisión de un técnico, de una persona que nos pueda ir enseñando cómo hacerla. El deporte en sí mismo es salud, también para los que padecemos enfermedades crónicas. Padecer enfermedad inflamatoria intestinal no es síntoma de que no se pueda practicar deporte. Al contrario, vos es beneficioso. Por eso, de la Consejería de Bienestar Social, vos animamos a la práctica del deporte para poder estar más saludables aún. El día 19 tenemos todos una cita en la Plaza de España. Es importante nuestra asistencia para apoyar el deporte y que nos demos cuenta de que querer es poder, que ante cualquier enfermedad somos imparables. Yo doy, tú das, ellos viven. Desde el Club Waterpolo Pontevedra, la base de nuestra filosofía y de nuestros valores es fomentar la práctica deportiva y hábitos de vida saludables, tanto para la sociedad en general como para incluso personas con determinadas patologías y enfermedades crónicas. Entonces, en este caso, nos gusta participar y apoyar esta iniciativa. Entonces, pues animamos tanto a todas las personas tanto a practicar deporte durante todo el año como a asistir a esta actividad y ver las actividades que organiza SEI. Desde SEI animamos a hacer deporte. El deporte es invertir en calidad de vida. Siempre un deporte controlado. Puedes hacer caminatas, senderismo, paseos largos, poco a poco, bicicleta. Yo hago mucho más deporte que lo que pensáis, pero realmente porque hay una persona que me asesora, me dice cómo tengo que hacer y cómo no para poder salir todo bien. Y estoy invirtiendo en salud. Como dice Víctor, está invirtiendo en salud y nosotros queremos que también invirtáis en salud vosotros y os invitamos a que vengáis al evento que vamos a organizar el día 19 de julio, sábado por la mañana, de 10 a 1:30 delante del Ayuntamiento, donde van a haber mesas informativas sobre lo que es el Crohn, la colitis ulcerosa, con una web fiable al 100%. En este evento colaboran con nosotros el Ayuntamiento, ASAMPO, el Club Waterpolo y patrocina Janssen. Es muy importante que os deis cuenta de que este tipo de patologías no son limitantes, nada más que limitan la cabeza, pero podemos hacerlo. Y el día 19 os informamos de todo, ahí os esperamos. Ponemos la falsa. Bueno, sí, Acabará rolando por ahí, porque yo tuve la mala idea de pasárselas a mi mujer. Yo te las paso a ti. A mi mujer y creo, se la pasa a mis hermanas. Una preguntilla, los entrenamientos os adestramento que se van a facer dende o Club Waterpolo Pontevedra, finalmente podese facer na auga tamén? No, vamos a facelo en seco, sí. As actividades vamos a facelas en seco, un pouco coa idea esa que vos comentaba antes, é dicir, ter esa capacidade de adaptarse, pois na Plaza de España non hai auga, porque non hai auga, ou levamos unha piscina hinchable para ali ou non hai auga. Entón, o que vamos a facer é unha serie de actividades de exercicios físicos onde todos os nosos rapaces de todas as categorías van a facer o que chamamos un adestramento en seco. O sea, no que é a práctica do waterpolo, evidentemente a maior parte do entrenamento é na auga, pero tamén hai unha parte de entrenamento en seco de mellora da condición física. Entón, iso é un pouco o que vamos a facer o sábado, unha serie de exercicios e de rutinas de adestramento en seco. Ok, está. Venga,